De Madeira. Sí, es la isla de Madeira. Oh, Mariño, estamos nas salinas, donde tú dixeches onte. Estamos a tomar un poquito. Con a súa salinha, con a señora, unha señora moi boa. O que pasa é que... Simpático. O que pasa é que agora fechou, está todo fechado, pa. Pero mira, estou aquí nas salinas, mira, xolén. Um mar.